sorpresa, sorpresa. Chegounos ao correo do cole un vídeo moi especial. A pediatra do Centro de Saúde de Ares, Lucía Rial, pídenos axuda para elaborar un libro sobre o corpo humano. Hola, nenos e nenas das Mirandas. Son Lucía, a vosa pediatra do Centro de Saúde de Ares. A maioría xa me coñecedes. Quería pedirvos axuda para algo moi importante. As familias, cando veñen a consulta, botan en falta algo para entreterse mentre agardan o seu turno. Pensei en mercar algunhas revistas ou xogos, pero tendo en conta que isto é unha consulta médica, interesaríame moitísimo que fose algo relacionado co corpo humano, e revistas non atopei. No caso de que poidades axudarme, eu mandareivos uns retos moi divertidos cada semana, que espero que poidades resolver. Moitas grazas, nenos e nenas. Un saúdo. Todos e todas queremos participar para axudala e nos poñemos mans á obra. Foron chegando retos. Experimentamos e traballamos nos diferentes ambientes de aprendizaxe. Dende cale unha alimentación saudable ata o deporte como beneficio para o noso corpo, así como coñecernos por dentro e por fora. E moito ollo, que vaya traballo de investigación e experimentación levamos a cabo. Podedes velo a continuación.